O actor e director Rubén Ríos volve a Cambados para amosar o seu último documental, Outros Camiños, unha peza audiovisual que conta a historia da asociación Discamiño, unha agrupación que permite que cada ano 500 persoas con discapacidade realicen o Camiño de Santiago. O director busca con esta obra mostrar a importancia da inclusión e da diversidade. Conta a historia da Asociación Discamino de Vigo, que acaban de ser fai un mes medalla de ouro de Galicia. Javier Pitillas é un policía local de Vigo que fai que máis de 500 persoas ao ano poidan facer o Camiño de Santiago. Un Camiño de Santiago que hai un porcentaxe moi alto que se fai cando a vida che dá un golpe, a perda dun ser querido, un accidente de tráfico. Entonces, o que permite Discamino é que esas persoas poidan montarse nunha bicicleta, poder volver sentir ese aire, eses olores e demais. A proxección terá lugar o venres 25 na Praza de Dolores del Valle. O Concello escolleu esta zona xa que foi renovada para converterse nunha referencia da igualdade. Queremos que se convirta nunha praza de referencia para a igualdade, para a inclusión, para a tolerancia, e un pouco tamén por eso leva ese nome, o de Dolores del Valle. Para nós a ubicación ideal para a proxección deste filme, que ten moito que ver coa figura tamén da muller que lle dá nome á praza. Ademais da proxección de Outros Camiños, tamén se proxectará o anterior documental de Rubén Ríos, Arrieiros Somos, que ten como protagonista a cambadesa Vitoria Laranja. Es que me deixen falar do meu traballo, das miñas vivencias no Sarrido, como redeira, aprender a atar nas depuradoras, eu aí son feliz. A min que me quiten unha película ou nada. Me deixadesme comer a falar dos Sarridos e eu son feliz de todos, non fai falta máis nada. A proxección de ambos documentais terá lugar na Praza Dolores del Valle a partir das 10 da noite. A xornada inclúe un coloquio despois de cada proxección para compartir e coñecer as impresións dos espectadores. Ademais, dende a produtora Claqueta Coqueta tamén farán unha doazón para axudar a Merche Álvarez e porán huchas na praza para que todo o que queira colaborar coa cambadesa poida facer a súa aportación.